As musas xogan agora co poema 21, o 19, na primeira edición. De novo, a fraseoloxía popular serve de excusa para articular unha reflexión sobre o mundo que rodea a poeta. Hai tanto de inexplicábel na forma na que funcionamos as persoas, gobernadas polas apariencias e os prexuizos que, non che digo nada, pero vaya. Correspóndelle a Yolanda Castaño glosar estes versos. Boas tardes, moitas grazas ao Consello da Cultura Galega e a todas as persoas que formaron parte da organización deste acto por contar comigo, moitas gracias. Grazas ás mentes pensantes que hai detrás da estrutura do recital, parece unha proposta enormemente estimulante e ademais vexo que esas mentes pensantes que lanzaron, dunha maneira aberta, non? Pero lanzaron esa suxestión dos poemas cos que dialogar, bueno, vexo que estaban moi atinados todos, non? Eu, cando menos, como xiana, sentime moi cómoda. Bueno, non direi que foi doado porque nunca o é, pero bueno, moi acaído, non? Supoño porque se hai unha autora malentendida pode ser Rosalía de Castro, pero faime pensar que tamén calquera historia literaria é a historia dun malentendemento. Nos últimos tempos ando a pensar que todo ese malentendemento que Rosalía puido vivir de alguma maneira debeu de traerlle moita dor, claro que sí, pero tamén ten unha parte de enigma maravilloso que fai e que precisamente, ou en parte, que precisamente fai que a podamos seguir descubrindo e que nos poda seguir botando tantos contidos, non? Así que, bueno, pois, como dicen os cubanos, o que pasa con ben, pois pode que teña a súa parte interesante todo o malentendemento. Titulei o poema que é dor, a dor que de veras sente. Teño cara de gustarme as cousas que non me gustan. Os labios de toda a xente falan sen despegarse. Isto tamén é así. As paredes dunha gruta na que alguén, hai 10.000 anos, desdoura o natural da pedra. Moedas, corrente alterna, unha rapaza nada cos xenes da beleza, toda picada de complexos. Como un orgasmo de Hedy Lamarr, os ollos de Nikola Tesla. Un país onde non ser, onde só compre, parecelo. Luvas desenfundadas, sal a máis prestixiosa de todas as escolas de dobraxe. O capital é o pesadelo de quedarmos atoados na nosa capacidade simbólica. A máis favorecedora de todas, maquillaxe tanatoestética. Anos de traballo voltos un pedazo de granito ecuestre, unha industria da miseria, as leiras do wolframio, como un corpo ardente que sabe e disimula. Pestanas postizas de marca barata, unha imaxe idéntica a si mesma. Tantos milagres bellos, tan novas ensinanzas que non che digo nada, pero vaya. Como a poesía política que se confunde cunha autofoto fronte ao espello do baño. A metonimia do mal, normativo dislocado. Escenificación menú a escaleira de incendios do discurso. Algo ao que lle medran raíces aéreas e debece por volver á terra en canto hai tempo que saíu a luz, como aos ollos das patacas. A ollada do poema é tamén así. Filas de formigas obreiras esmagadas para permanecer. Restos de acenos que parecen outra cousa. Grazas.